Bueno, pois, boa tarde. Seguimos co mesmo clima que pola mañá, por dentro e por fora. Espero que todo o mundo recollera un pouquiño de enerxía e, bueno, nos vamos a poñer en modo para escoitar o primeiro relator da tarde, que o noso compañeiro Ricardo Gurriarán, presentar un dourense sempre é bo. Ricardo é do barco de Valdeorras e non vamos a despexar a incógnita do nacemento. Se fala mesmo xos, ser do barco que ser de Ourense. Bueno, un ourensán. Eso, ben. Vale, perdón. Era unha cosa. Sí. Logo falando de matemáticas, que somos precisos, quisquillosas, vale. Se acepta. Ricardo é do barco de Valdeorras, non vamos a dar o dato de nacemento, porque se ve que somos máis ou menos da mesma promoción. Ele é doutor en Historia Contemporánea pola Universidade de Santiago de Compostela, coa tese a Investigación Científica en Galicia, e, bueno, isto é o que o acredita, entre outras cousas, sobre todo pola temática para estar hoxe aquí. Sabedes, ademais, moitos de vos que o Consello da Cultura Galega ten unha querencia pola trayectoria das persoas. Dispoñemos dun álbum da ciencia onde hai unhas 300 persoas que están aí presentes, pero o que queríamos hoxe era seguir na clave da xornada e se a mañá aprendemos do exilio español, pois baixar un pouco o zoom, baixar a lupa e centralo tamén no exilio galego para sentirnos máis nós e para, bueno, esta palabra que aprendemos con Ederstein, o da otredade, pois poñernos do lado dos outros que somos nós. E entón, bueno, pois, cando queira Ricardo, vamos a activar o que comemos para prestarse toda a atención que mereces. Moitas gracias, Elena, polas túas agarimosas palabras de presentación. Antes de nada, quería facer unha pequena observación que foi mágoa non ter previsto poder presentar nestas xornadas unha película que, sendo estrenada en Cataluña en decembro, tiña que ser estrenada aquí e non foi. É dicir, Os fillos do sol é unha película que, de alguna forma, conta moi ben o exilio galego e a Universidade do 36, xa que a Universidade Galega, que só había unha en Santiago, foi un dos polos de referencia ou acubillo de científicos e onde se experimentou e onde o coñecemento, ata onde se pudo, chegou a algunhas cotas. E digo isto porque ata prácticamente o 36 a Universidade Galega, desde os tempos de Felipe II en 1559, que puxo aquel telón para que non houbese transferencia de coñecemento, aquí non hubo nin viaxe de ida nin viaxe de volta. Aquí quedamos a marxe da revolución científico-técnica e aquí fóronse facendo pequenas cousiñas na medida en que, por facer unha metáfora, trono e púlpito deixaban facer. Tivemos prácticamente ata os anos 30, é dicir, ata a chegada da Segunda República, estivemos unha universidade como receptáculo da ciencia moi perturbado e moi condicionado polo poder eclesial e a religión. E a Guerra Civil foi unha cruzada e como tal cruzada foi anunciada. Digo con isto que así como a mañán o profesor Otero, o que tiven o gusto de coñecer, e aproveito para facerlle un recoñecemento polo gran traballo que fixeran no seu día, en 2007, da destrucción da ciencia en España na Universidade de Madrid, no que bueno, eu teño que darlle un agradecemento casi personal, porque, entre outras cousas, puxo en valor o traballo de moita xente que foi represaliada, que foi, digamos, marxinada, e entre elas atopábase meu pai,
aquí en esta homenaxe que se fixo no 2007, e que nós, acto seguido, tamén na Universidade de Santiago, que tiven o prazer de coordinar, fixemos un acto académico de honra ao profesorado e ao persoal represaliado entre 1936 e 1940, que era un acto, entre outras cousas, no que o rector Senenbarro pediu perdón públicamente polo que fixera institucionalmente a universidade naquel tempo. No seu relato, o profesor, boa parte do que eu quería poñer como escenario foi dito, polo tanto non vou repetir, simplemente vou facer un repaso para ver o escenario pre-guerra civil, o escenario que aquí tivemos, é dicir, aquí no 19 en Galicia, quitando algúns novatores, que hai moita xente que bascula toda aquela revitalización, a creación de bolsas, de Carlos III e un pouco antes, que foi unha apertura grandísima, efectivamente, viñeron científicos de certa zona a ensinar determinados rudimentos e incluso indo máis alá, como fixo Proust na Escola de Artillería e despois na Escola de Química de Madrid, no que, entre outras cousas, hubo un discípulo de certa relevancia, como Marcial Fernández Taboada. Ou tivemos o padre Feijóo, que como novator, naquel momento, foi quen de decir, a mitad del século XVIII, mientras en el extranjero progresa la física, la anatomía, la botánica, la geografía, la historia natural, nosotros nos quebramos la cabeza y hundimos con gritos las aulas sobre si el ente es unívoco o análogo, sobre si trascienden, sobre si la relación se distingue del fundamento. Son unas palabras muy interesantes que en aquel momento, desde un crego de regla, como era o padre Feijóo, que dixese aquelo naquel momento, e que é unha fonte de sabiduría para, de alguna forma, non sustentar a ciencia e o pensamento científico na escolástica e no trasnoitado aristotelismo que daquela primaba e seguiu primando durante todo o XIX. Pola mañá, o profesor Otero citaba a segunda cuestión universitaria en Santiago, aquela cuestión universitaria non é baladí que acontecese aquí, como consecuencia, digamos, continuación da segunda cuestión universitaria, o que se estaba a dilucidar de aquela, era si podía haber razón fronte a dogma, como se viña exercendo para atrás. Neste sentido, a segunda cuestión universitaria, que deu pé, como xa dixo pola mañá, ao nacemento da Institución Libre de Enseñanza por Francisco Giner de los Ríos en 1876, foi de alguna forma o crisol onde se foi formulando a primeira rede científica que houve en España a raíz da posta en marcha da Junta para a Ampliación de Estudios, ou Junta de Pensiones, en 1907. Moitos galegos estiveron, marcharon ao estranxeiro, pero quixera un pouco facer unha reflexión en alto sobre o que foi desde o 18 e o 19, as idas, as vidas, o que foi o trienio liberal, porque todos aqueles perseguidos pola súa concepción de progreso estaba ligada a un coñecemento exterior do que estaba a acontecer aquí. Ese coñecemento e esa traslación era un perigo grandísimo para vencer as resistencias do antigo réxime mediante as ideas liberais. Isto era o que se xogaba naquel momento a cuestión. Moitos destes, por exemplo, no trienio liberal, pois Fontán, o matemático de Vermés, etcétera, o de Oneira, todos os que puxaron en marcha un ensino activo, os que trataron de dotar de infraestructura
tecnolóxica e de laboratorios e de experimentación a Universidade de Santiago, todos estes se viron expulsados das súas cátedras en pleno século XIX co retorno de Fernando VII, que pechou as universidades e as academias en 1824 e as universidades en 1830. É dicir, se estaba negando aquilo que se estaba a dar naquel momento, tanto como coñecemento desligado a revelación divina ou as escrituras sagradas, como, que vou, perdonade, a beber un pouco que teño a boca moi seca, que comimos agora, acabamos de comer ahora mesmo. Decía que naquel momento onde se deran pasos interesantes para crear unha universidade nova á marxe das cátedras que había de teoloxía e de dereito, precisamente Carlos III e os seus embaixadores, pois desde Campomanes, Jovellanos, etc., quixeron reestructurar planos de estudo para facer unha universidade á marxe de todo o dogmatismo que ata o daquela impregnara as institucións formativas. Importaron, efectivamente, como dixen, Proust, francés e algúns máis, que non vou dar máis nomes, que tampouco notas de erudición sirven para moito, pero sí é verdade que naquel momento empezaron os reales colexios, empezaron as fábricas a funcionar, ainda que tiñan uns intereses moi operativos e de avance, tanto na produción propia e a formación. Pero, claro, estamos a falar que a formación naqueles momentos era das clases privilexiadas. Tamén é certo que algúns deles, coñecidos dos poucos españois que temos integrantes de algún descubrimento da tabla periódica, como pode ser o wolframio, o vanadio, é dicir, os irmáns Elúllar, por poñer un exemplo, logo se lle volveron masóns, cando foron a México a montar seminarios de minería para traer a plata de México para acá, para a coroa. E ese sentido funcionou e esa metodoloxía, tanto, é dicir, a francmasonería e o librepensamento, funcionou durante todo o XIX e era o perigo máis importante para as institucións formativas. Neste momento, exércese unha blindaxe desde os planos de educación de 1843 e a Lei Moyano do 57, que se empezan a estabilizar as universidades, empeza tamén unha laicización das universidades, pero aquí en Compostela eso non funcionou, ou funcionou menos que en outros sitios. Nese sentido, digamos que o bispo de Santiago exercía maior xurisdición sobre os cidadáns composteláns, excomulgando xente por ter un profesor de instituto, pois un tratado de gimnástica, por poñer un exemplo onde falaba de fisioloxía e de anatomía. Pero máis adiante, en 1921, por exemplo, o discurso de don Roberto Novoa Santos foi, mediante edicto público do obispo Martín de Herrera, convocou os composteláns para facer unha queima pública de aquel discurso por ateo. 1921. Isto era como estaba a situación naquel momento. No 19, e quero apelar ao krausismo, surdiu esta frente intelectual da pequena burguesía e da burguesía media, intelectual, tendo como eixe vertebrador da súa acción a educación como eixo non só de coñecemento, sino de progreso. Apostaron pola liberdade de cátedra, como se dixo, os dous membros, tanto Laureano Calderón como González de Linares, pola liberdade de cátedra, en aquel momento, apostaban porque se puxera en valor o darwinismo e se impartise o darwinismo. Hai un alumno deles naquel momento que despois foi membro da Xunta para a Ampliación de Estudios, que chamase Rodríguez Carracido, un catedrático da Facultade de Farmacia que chegou a ser rector de Madrid, que era alumno naquel momento de González de Linares en Santiago en 1875, e
nas súas memorias introducía este parágrafo muy interesante. Empezó a discutirse en los círculos intelectuales la mutabilidad de las especies y el origen simio del hombre, no siendo raro oír a grupos de estudiantes en sus paseos por la Herradura, por la Rúa del Villar o por el Preguntoiro, disputar acerca de la lucha por la existencia de la selección natural y de la adaptación al medio, invocando los testimonios de Darwin y de Haeckel. Isto é o que decía Rodríguez Carracido, que foi catedrático de farmacia, e foi un dos primeiros, digamos, loitadores polo ensino de laboratorio a raíz da creación do Ministerio de Instrucción Pública, como se dixo en 1900, e da modificación das primeiras leis universitarias inducindo ao ensino práctico en 1903. Esta é a realidade que perviviu durante o século XX e, por exemplo, xa que temos voces de xente que coñeceu desde dentro a universidade, para que é unha pena que non este don Ramón, porque senón nos chamaría a todos radicais, don Ramón Villares, digo, decía Parga Pondal, que é un xoven estudante de ciencias, nacido en 1900 e que chegou a Santiago en 1923, que decía, cando chegou un ano despois á Universidade de Santiago como profesor auxiliar, cualificaba así a Universidade de Santiago. Estos últimos años de vida española han sido para las universidades y, en general, para la enseñanza de todos los órdenes, la demostración evidente de su incapacidad para la realización del fin del que han sido objeto. Es triste confesarlo, pero, sin embargo, no debemos callarlo. En España no existen ni universidades, en el verdadero sentido de la palabra, ni escuelas superiores, ni secundarias, ni primarias, ni nada que responda verdaderamente al concepto que hoy se debe tener de todo centro formador de juventud. En nuestros centros oficiales falta vida, realidad, por causa de que tanto ellos, su organización, como la mayoría de sus profesores están petrificados, salvo casos contados en los que el profesor consigue por su esfuerzo personal cambiar incluso el espíritu de sus alumnos, luchando con los demás claustrales, puede decirse que el profesor español, aun en el caso más favorable de poseer ciencia y capacidad, se apoltrona, escudado detrás de las leyes vigentes que él mismo defiende para su comodidad. Es bastante acorde con coa universidade que había naquel tempo. Eu diría que, precisamente, do eco dos primeiros catedráticos e profesores que veñen de Europa, Santiago empeza a mudar, abandeirando a mudanza un catedrático realmente progresista que deixou a un lado a obsolescencia da Universidade Decimonónica que ainda tiñamos na altura de 1930, onde predominaba a endogamia, onde predominaba o memorismo, onde predominaba a jerarquía, onde a relación docente-discente era, longuísima a distancia dos suxeitos, e que, de algún xeito, este home apostou por un investimento grandísimo en infraestructura de laboratorios, onde incluso, sendo diputado Rodríguez Cadarso en Madrid, foi louvado polo profesor Negrín, que daquela ocupaba un cargo dentro do Parlamento en Facenda. Naquel tempo, a Universidade de Santiago pois empezou a mudar, empezaron a chegar catedráticos que viñan de formarse pois en Oxford, como foi o profesor Calvet, en Alemania, como foi o profesor Martín Sauras. Podría decir en medicina, no Instituto Rockefeller, o fisiólogo profesor García Blanco e discípulo de Negrín nos laboratorios da residencia. E podía seguir con un sinfín para
partir da catalogación de que Santiago, naquel momento, como xa dixen pola mañá nunha pequena intervención, Santiago estaba considerada como unha das universidades periféricas de máis valía de todo o territorio peninsular. Esta universidade, tamén como apuntei, á altura de 1935, posuía 5 axudantes de clases prácticas mulleres, a única que posuía máis de dúas, porque en farmacia había 2 tamén, coa presencia de un catedrático que tamén viña de fora, o profesor Charro, que estuvo en Europa tamén formándose un tempo e doctorándose previamente en Madrid. En farmacia viñeron, por exemplo, un dos profesores pouco coñecidos que estuvo en Santiago sendo un catedrático con 24 anos, Francisco Giral, fillo do presidente da República que foi logo. Francisco Giral, ademais, que ten un libro de referencia sobre o exilio español, exilio científico, é dicir, un libro de microespecialidade de referencia. Giral chegou a Santiago a principios de 1936 como catedrático de Química Orgánica aplicada á farmacia e colleulle a Guerra Civil nun congreso en Suiza e xa estuvo traballando no bando republicano nunha fábrica de armamento e tuvo que coller o exilio mexicano e mellor que este libro de referencia dos anos 90 en este momento para ter unha noción do que pudo representar o exilio en primeira persona, está aí. Decía que este home veu aquí, estaba destinado aquí, é dicir, precisamente o fillo de un catedrático, don Augusto Pi Suñer, que é un factotum da fisioloxía española catalana, fundador de todas as institucións que coñecemos, que son coñecidas, e que seu fillo Jaime, como aquel tempo se repartía un ano Negrín e outro ano don Augusto, como ese ano lle tocaba don Augusto, colocou o seu fillo, ganou a cátedra de Santiago, de aí veu que un contrincante naquel momento se enemistase por un tempo longo co seu mestre Negrín. Este era o premio Nobel citado pola mañán, Severo Ochoa. Este home, inda que tomou posesión na Universidade Autónoma de Barcelona, que funcionou desde o segundo bienio en Cataluña, e non veu aquí, pero non impartiu docencia, pero estaba destinado aquí, pero como estaba destinado aquí e non tomara posesión, pois desde o filósofo García Vaca, o Antonio Sacristán Colás na Facultade de Dereito, administrativista, ou a persona das poucas persoas que teñen 2 exilios, un no 36 en Chile e logo polo contubernio de Múnich no ano 63, debe ser das poucas persoas que hai, que é Prado Sarrarte, que foi o director de tese de Xosé Manuel Beiras, que todo o mundo coñece. Pois ben, esa era a Universidade de Santiago, xente que profundamente apostaba pola renovación, con un sentimento democrático e unha aproximación aos regímenes que naquel momento pervivían na Europa Central e que tiña un sustento dunha rede formativa propia. Vengo Trebón, en 1936, Dios mío, ainda chegou a Guerra Civil. Bueno, sintetizaremos. Entón, sí, é moi difícil falar dos exilios, é dicir, hai desde un exilio interior, que é o caso que aludín, que lle tocou vivir a moitos, entre eles meu pai, outra xente que tivo que marchar fora, houbo xente que, non sendo galego, pasou por aquí, de forma que creou escola, o caso de Fernando Calvet, químico orgánico catalán, que chegou no ano 30 con 25 anos tamén, formado en Oxford, coñecendo a 2 premios Nobeles, que incluso, e que ademais hai que decir que, por exemplo, en Santiago naquel tempo, previo á Guerra Civil, pois por primeira vez, un premio Nobel de Química Orgánica como Bailan publica no boletín da Universidade de Santiago 2 artigos con Calvet. Ou que o ano seguinte, o físico Schrödinger ven a dar unha conferencia a Santiago. Ou que
este home, Giral, viña de facer a tese e de preparar a cátedra con Kuhn, o químico orgánico coñecido. Así, eso era a Universidade de Santiago, efectivamente, quen estudaba daquela, nunha universidade onde había 3.000 estudantes, nada máis, nas 5 facultades que había ata aquel momento. Digamos que o número de 3.000 en matrícula en Santiago perviviu hasta os anos 60, en que nos 67-68 aumentou a 6.000, razóns non veñen ao caso, pero sería bo enumeralas, e que esa universidade se esborrancha, golpe de Estado, e a persecución aos científicos ou aqueles que facían gala ou ben diagnósticos, ou ben que tiñan o coñecemento científico desligado dos corsés religiosos, ou aqueles que facían excursións cos rapaces, o caso de Calvet, de Martín Sauras, ou bailes sociais para recadar cartos para facer excursións, ou que, de algún xeito, eran críticos, que a maioría do profesorado que, de algún xeito, respondían ao cliché de ultramontanos que tamén describiu a mañá o profesor Otero. Nos primeiros momentos de sazón, interrogantes, que pasará, isto será cosa dun momento, e claro, as persoas que se sentiron perseguidos polos facciosos naquel momento, que todos eran tal, como puderon, fronteira de Portugal e o exilio máis fácil naquel momento, primeiro, América, primeiro, pola facilidade de poder embarcar, segundo, porque había comunidades migratorias galegas con anterioridade en Centroamérica e en Suramérica, e ben a lingua para poder comunicarse. Home, no exilio galego, é dicir, así como en México houbo xente que de algún xeito interesouse en Francia, nos campos de... Recordo ahora o profesor Guerra, mirando ahora, vendo Francisco Giral, que era un maior do exército republicano que ao mesmo tempo era farmacólogo e que se exiliou en México, decía, sí, unha cousa era ver, decía, unha cosa es ver como tuvimos que pasar por los campos de concentración e outra es como trataban a la nobleza científica, que iban en compartimentos dos barcos, como en camarotes de primeira, e nós íbamos na bodega. Recordo perfectamente como estamentizaba e como a colocación, é dicir, os profesores, os catedráticos, que xa foron citados algúns pola mañán, como se foron colocando, o mismo Giral colocouse na UNAM, é dicir, Cárdenas facilitou, pois, a través de Reyes, no ámbito de Reyes, e os médicos e os catedráticos se foron colocando tamén na UNAM. En Argentina, moitos máis problemas para exercer. Temos dúas persoas no ámbito das ciencias biomédicas como Gumersindo Sánchez Guisande e Antonio Baltar Domínguez, dous médicos, Sánchez Guisande, catedrático, discípulo de Cadarso, en Zaragoza, en cambio, auxiliar aquí Antonio Baltar, tiñan que ir ao meridiano non sei canto para poder exercer a medicina, porque por ali abaixo non facía falta título, pero teñan que ter o título homologado, como me decía comendo o compañeiro, ahora mismo non me acordo do nome, que estando aquí facendo o doutoramento en medicina, ten un problema de homologación de título actualmente. Véxanse as concomitancias que había en 1940 para a homologación de títulos que se repiten hoxe en día con dificultades para homologar titulacións. Estes dous personaxes en Argentina, pois, sobre todo Antonio Baltar e incluso Sánchez Guisande, fixeron un labor moi importante en saúde pública, incluso na posta en marcha de sanatorios e hospitais de terceira idade, sobre todo centrando as necesidades que había migratorias naquel momento. Eu diría que, por poñer un exemplo,
de xente que continuou sin ningún problema destas elites que había naquel momento de profesorado e de catedrático e tal, significaría que algúns tenderon a Francia, como é o caso do profesor Martínez Risco, físico, que estuvera nos anos 10 con Hoffman tamén, os multipletes e toda esa serie de cousas, que traballou en París no CRNS. Igualmente, houve algúns discípulos de Calvet, químicos orgánicos, profesores auxiliares, que, por exemplo, Seixo Espiñeira traballou con Robinson, que tamén foi premio Nobel, despois, en Inglaterra, e ten ao redor de 200 patentes. Debe ser o galego naquela altura con máis patentes. Couceiro Corral marchou a Uruguai, traballou en farmacoquímicas e disputoulle, ganoulle pleitos incluso a Cooper. Logo habería que falar de Exilios, vou a dar 3 pinceladas e remato e pasamos, que ao mellor podo abondar un pouco máis no tema de Exilio e tal. Hai que falar de Celtia. A empresa Celtia, que é o nacemento de Celtia, ven na película esta que vos dixen, onde foi un acubillo de represaliados interesantísimo, e no que, por exemplo, o Bella Vidal e Parga Pondal traballaron na constitución de Celtia cos irmáns Fernández. Un deles, José, tiña máis ou menos entrada fácil no Pardo, porque suministraba carne dos matadoiros de ali de Mérida ao exército franquista, que os mellores cerebros estaban no cárcere e se querían investigación e se querían naquel bloqueo internacional que había a España despois da Guerra Civil e ca Guerra Mundial aí, que se querían que os cerebros estaban no cárcere, que os deixaran salir para poder traballar en Celtia. E así ocorreu con bastante xente represaliada. O propio Calvet ten un itinerario moi curioso, que recolle Os Fillos do Sol, é o seu itinerario vital e o nacemento de Celtia, o que ocorreu na Universidade Galega. Este home, Calvet, foi o director científico ata que o volveron a acoller despois de 8 anos de proceso a universidade, desprazado onde estaba en Santiago, tuvo que entrar en Salamanca, despois foi a Oviedo, permutou con outro catedrático e tívose que volver a examinar para sacar a cátedra de bioquímica en Barcelona a principios dos 60. Fíxense que, ou fixadevos, que itinerario vital. Pois ben, este Couceiro Corral era discípulo de Calvet, onde foi capaz de sintetizar o DDT tamén en confrontación cas multinacionais que tiñan o monopolio daquela dos insecticidas. Eu, a parte desta panorámica, porque isto o que acabo de largar aquí é un pouco de silvanao, pero eliminando todo o aparello que o profesor Otero deu pola mañán, simplemente remitime a sacar a colación ou a poñer en valor máis ou menos o máis específico de aquí. Si queredes que abonden algo do que dixe, limiteime aos 33 minutos do que faláramos e a vosa disposición. Moitas grazas. Telegráfico, Sí. Intenso. A verdad que o tempo é relativo, pero como hai densidade para toda a tarde e queríamos chegar ben ata o final, entonces sí que temos tempo, porque gracias a que Ricardo deixou espazo para a vosa participación, se tedes algunha pregunta, algunha acotación. Pois se podemos permitir... sí. Bueno, hai 2 preguntas. Por insistir en una cosa que decía Ricardo, es decir, que lo más espectacular suele ser o bien el exilio científico o bien el fusilamiento de catedráticos y profesores o la expulsión. Pero había también otra forma de represión bastante sibilina que señalaba Ricardo con Calvet o con Tello, donde el proceso de depuración se eternizaba y luego se resolvía a lo mejor favorablemente, pero
no quedaba sancionado hasta varios años después. Entonces, por ejemplo, Jorge Francisco Tello, que era el discípulo, uno de los discípulos predilectos de Cajal, que le sucedió además en la cátedra, su caso de depuración se demoró la resolución hasta 1946, quedó en suspenso la resolución positiva y solo quedó solventada unas semanas antes de su jubilación en 1949, con lo cual formalmente no había sido expulsado de la universidad, pero sin embargo había sido excluido de la universidad y de su trayectoria científica. Y como esos hay unos cuantos casos más, el propio Calvet, que era el químico orgánico más importante y que has contado tú. Sí, me das pie, Luis Enrique, a hablar precisamente de las características de la depuración en la Universidad de Santiago, en el sentido que, siendo cuantitativamente importante, porque afectó a un tercio de los 150 profesores en todas las escalas que había en la Universidad de Santiago en el 36. Curiosamente, en los catedráticos al 40. ¿Qué pasa? En Santiago no había frente de batalla, pero Santiago era la capital sanitaria del Frente del Norte. Por lo tanto, desde Santiago, Betanzos, Coruña, al Hospital de Moriscos de Guitiriz en el balneario, a Lugo, etcétera, en la Facultad de Medicina es donde más depuración, pero depuración, digamos, que sin ningún tipo prácticamente de repercusión, que era apartado del acceso a cargos pero de aquí no se libró nadie. ¿Qué pasa? Los médicos en aquel momento era muy importante la mano de obra barata y cualificada que había. Por lo tanto, a los médicos se le tocó de aquella manera. Por poner un ejemplo, ¿a quién echaron de la universidad? Aquellos que no estaban aquí porque tampoco se pillaban los dedos. Todo el que marchó, el Giral que estaba en un lado y Calvet que tuvo que escapar diciendo: son muchos los elementos falangistas que me conocen y por lo tanto yo voy a hacer uso de una bolsa, una beca que tengo de la Junta para Ampliación de Estudios para ir con otro premio Nobel, von Euler, allí en Estocolmo. Fue allí, su amigo Ovella le dice: vente para acá que no te va a pasar nada. Bueno, pasó por Portugal, pero directamente a Caldeiro, que decimos aquí. Estuvo en la cárcel y después no pudo ejercer docencia y director científico en Celtia, que estuvo hasta diciembre del 44. Claro, en Santiago las depuraciones, es decir, cárcel tuvo Miaja de la Muela, catedrático de Derecho Internacional, que le apareció una pistola en un tal, porque era secretario de Izquierda Republicana en Santiago. Y un profesor que fuera ayudante de clases prácticas en química, que estaba en Lorca y, bueno, tomó la emisora de Santiago, lo cogieron y lo metieron, estuvo 8 años en la cárcel. Los dos únicos casos de privación de libertad. Lo que sí hubo, pues, Charro, Puente, los catedráticos más significados, más progresistas y tal, 2 años de separación de servicio y sueldo y condenados a no poder ejercer ningún cargo de responsabilidad ni de nada. Pero aquí la represión, no hubo una muerte, por ejemplo. Tú has citado, claro. Otra cosa es tomar Madrid, Valencia o Barcelona y los que cojan allí, efectivamente. Y luego los que después de la guerra en el 40, como fueron los casos. Ahora, la represión aquí, cualitativamente, orden bajo y cuantitativamente alto. Vamos a la segunda pregunta. La segunda pregunta. Tenemos 2 minutos para la pregunta y la respuesta. Mica. Para que fagades o partillo do tempo. Eu da resposta non son responsable, o sea, que xa veremos. Por eso, solo para a parte que se toca. Señor don Ricardo, usted citou 2 veces a raya de Portugal. Quería saber si na importancia que ten Portugal en esos momentos donde os xudeos de París, que no ano 40 escapan todos porque a verba desfilaba por os campos elíseos sin pegar un solo tiro,
que aquel momento desaparecen todos, e Portugal parece unha illa, sobre todo o porto de Lisboa, donde hai personaxes xudeus, pero tamén científicos, tipo Hannah Arendt e tipo todos os demás, que están esperando un visado. Houve unha célula de galegos en Lisboa esperando o visado para poder marcharse a América do Norte, do Sur e incluso debaixo de todo. É a pregunta. Sí, houve varios galegos, é dicir, así como Antonio Baltar, que citei antes, marchou desde o Porto da Coruña nun episodio que non hai moito tempo fixo un artigo Fraga moi interesante de como sae vestido con un mono da Cross, da fábrica da Cross e un saco na cabeza e marcha nun bote ata un barco. En Lisboa, pois, marchou moitísima xente, non só científicos, e eu creo que daquela está sin estudiar o tema, este tema que acaba de poñer en público. Eu, desde o cura de Tourén, por poñer un exemplo, na Ralla, aquí, que facilitaba o labor de pase de galegos e os levaba hasta Porto. Teño en concreto un tío que marchou ao exilio de México pola vía do cura de Tourén e que logo se agachaban un tempo, diluían, uns querían, o caso do meu parente, entrou por Francia e incorporouse ao exército do Ebro, pero moita xente xa marchou directamente para América. É o caso de Leoncio Virgós Guillén, tío avó deste compañeiro teu, sí, que era médico e profesor na Facultade de Farmacia, e outros tantos. Eu penso que no Portugal daquel tempo non era fácil moverse sin apoio logístico. E un apoio logístico pudo ser desde a masonería, desde organizacións xudeas, a outro tipo de simpatías antifascistas. Pero que había algo, eu estou, pero quasi seguro. Da mesma forma que cando Castelao e algúns máis estiveron difundindo a necesidade de axuda exterior en Nova York e tal e cual, funcionaron moitas asociacións a prol de liberar e axudar a República. É dicir, da mesma forma que aquí, por proximidade, por moitas cousas máis, houve axuda. En aquel momento, tanto os xudeos como as frontes antifascistas, que había de todo, estas, é dicir, eran organizacións que se poñían a servicio dunha causa antifascista en todos os paraxes, en todos os lugares. Non sei se... É que máis non teño. Máis non teño, pero a velas hailas. Bueno, algún comentario final despois desta eficiencia de tempos? Bueno, pois lle damos moito as grazas a Ricardo por esta presentación. Gracias polo convite, Elena, e a túa persona. No, decía que moitas grazas polo convite a Elena e, bueno, non sei se seguimos coas expectativas, pero en media hora non se pode fazer máis. Seguimos coas expectativas. Agora vamos a pasar xa a outras experiencias en primeira persoa. A continuación van a ser os irmáns Toro,